Ceme Eclipses é o nome que lle din a este proxecto nómada, que consiste en instalacións feitas con esculturas de pequeno formato, figurativas, que miden como aproximadamente uns 18-20 centímetros, e nos que utilizo sempre o mesmo estereotipo de personaxe, que é como a representación dun home de mediana idade, calvo, uniformado, con traxe gris. Interésame utilizar ese personaxe clonado, a súa repetición case industrial, para representar como unha especie de cadea de montaxe, como que vimos dunha mesma fábrica, dese molde nai chamado neoliberalismo. Utilizo este personaxe para reflexionar sobre o poder, a burocracia, sobre o patriarcado, sobre a nosa idea de progreso. Digamos que son pesimista a tempo parcial. Non o vexo demasiado claro, non? Pero, bueno, sí, interésame reflexionar sobre a actualidade nese sentido, bueno, moitos dos temas que acontecen, que nos asedian no día a día, pois, bueno, teñen ese pouso negativo entón, bueno, hai que contrarrestar iso un pouco e o que intento é usar o humor e a ironía dunha maneira dosificada, que sexa ambigua, o sea, entre nos límites do drama, nese punto onde non sabes se rir ou chorar. É algo complicado atopar ese equilibrio porque sempre tendemos ao chiste e nese sentido non me interesa. Penso que o humor é un bálsamo para a existencia e incluso algo que ten o poder de sanar, ¿no? Justo las vamos a poner en esta arboleda. Vamos, igual. Lo que tienes que traer una escalera. Claro, sí. Una escalera porque para allá por las primeras, aquí ya veo que las primeras ramas están altas de narices. No, es como un roble lo puedes poner cerquita, lo que pasa es que si lo pones cerca a lo mejor va algún espabilado y te lo lleva. Como le guste, te lo lleva. Hay que ponerlo 3-4 metros. Alto, sí, 4 metros, claro, que nadie lo pueda ramplar. Que a lo mejor no lo toca nadie, pero nunca se sabe, mucho gracioso por ahí. A cidade a considero como unha especie de laboratorio, diría que é como unha especie de extensión do taller. A cidade, a rúa, os lugares que eliso son casi máis protagonistas que as miñas esculturas. Nese sentido, adoito a escoller espacios semánticos que confundan a escala. Interésame especialmente aqueles nos que se percibe o paso do tempo. Todo o que teña que ver cunha arquitectura residual que sirva de refuxio e mimetiza as esculturas coa propia cidade.
O termo deserto verde apareceu en Brasil nos anos 80 e refírese a iso, ao monocultivo de árbores para a produción de celulosa. A instalación dos extintores surdiu na propia residencia, na Illa das Esculturas, a masa forestal principal dese bosquecillo que intervimos son eucaliptos. É como unha especie de metáfora do que penso que é un pouco a política forestal, non? Que é un pouco como un adorno, como unha especie de situación relacionada con o greenwashing, de intentar minimizar o impacto das cousas, pero só nos detalles, non? Na superficie. A evolución das esculturas quizás vai ser que van menguando, non? O sea, cada vez fanse máis pequenas. Todo é a logística para poder viaxar con elas, non? En un principio nunha mochila, nunha maleta, nunha caixa, o sea, é unha forma de facer un proxecto nómada, non? Mira, o rollo é este-oeste. O sea, sale desde aquí e fai máis ou menos este xiro, aquí. Fai máis ou menos tal. O sea, que non pode quedar hacia esta cara, tienen que ser caras que den hacia... Sí. Os árboles les va a dar Sí. todo el día. Entonces, Podemos meter unha aquí, despois outra por ali.